Estamos xa de volta no Faladoiro, reservamos os últimos minutos da tertulia para falar do que acontece aquí en Galicia. Están connosco os xornalistas Pepe Castro, Ana Peón e Javier Carnota. Logo do pleno da semana pasada, no que houbo tensión unha vez máis, e tamén se escoitou algún que outro insulto, esta semana estamos pendentes da resposta formal dos grupos da oposición a carta que lle mandaba hai unha semana o voceiro do PPDG, Pedro Puy, pues, falando desa reforma electoral que quere aprobar o PPDG, que quere aprobar este mesmo ano, e que inclúe, entre outras cousas, unha reducción no número de deputados, que pasarían de 75 a 61. Ese días tamén se lía en algún xornal galego que a presidenta da Cámara prepara un novo recorte nas nóminas dos deputados, bueno, para que tributen por todo o que cobran, que é algo que está aí pendente, e que lles chama moito a atención aos cidadáns, seguro que na rúa pois non é ben comprendido, non? Esa proposta de reforma electoral ten que chegar ao Parlamento antes do 30 de xuño. Antes falábamos de consenso, o fío da lei de reforma educativa. Parece que nesta cuestión tampouco va a ser doado chegar a ese consenso, porque a oposición di non xa frontalmente a esa reducción de deputados, non? Eu non sei que vos parece a vos a proposta, a resposta que se lle dá dende a oposición. É oportuna esa proposta do PPDG, Pepe ou Ana, o que queira? Pois eu creo que sí, por unha vez creo que vou estar de acordo con Ana, non? Sin que sirva de precedente. Pero primeiro iba no programa do Partido Popular e, bueno, os programas están para cumplirse. Mandato electoral, non? Como mandato, efectivamente, ainda que temos un exemplo claro no presidente Rajoy que non cumple o seu programa, ao contrario, vai en dirección contraria. Pero fai o que debe, non? Teníamos a Enrique Tierno Galván que decía que los programas electorales estaban para non cumplir. Las promesas, non los programas, las promesas. Entonces, é unha promesa do Partido, está no programa do Partido Popular e pareceme ben, é razonable que o leve... Perdón, Pepe, para os da ESO, Tierno Galván é alcalde de Madrid e... Igual era un futbolista. Está ben a aclaración. Claro. Un futbolista, non? Unha tontería, socialista. Segundo, non estou de acordo en absoluto ca oposición cando falaban de pucherazo electoral. Non estaba demostrado que 61 diputados lle deran máis maioría ao Partido Popular da que lle deron a elección do 75. Tampouco estou de acordo con que fora un atentado á democracia, nin que con 61 diputados sirvan peor ao país. Porque vamos a ver, un cidadano de Betanzos ou de Verín está menos representado, supoñendo que teña un representante do seu distrito con 61 que con 75. Nas sesións semanais de control, que moitas veces son un esperpento, son máis democráticas con 75 que con 61, e así podíamos falar de outras cuestións. É un aforro importante, e eu creo que a rexeneración democrática, o aforro, a exemplaridade do aforro de gasto público, tamén pode empezar por aí, tendo en conta que en absoluto merma a democracia deste país sempre cando haxa representación proporcional de cada unha das provincias. E logo que tributen polo todo o que cobra, non? Que era tamén outra cosa que apuntaba eu. Eso é de verdade, ahora mismo que estamos cas declaracións de Facenda a todos os ciudadanos, e que estamos rendendo contas ao céntimo, porque senón cai todo o peso da lei sobre ti, é de verdade indignante, é unha auténtica vergoña que os nosos parlamentarios non tributen a facenda pública por todo o que cobran. Pois aí, non sei se Ana e Javier concordarán, creo que o mellor aí sí, non sei no resto. A ver, por a reducción de escanos. Yo creo que a los gallegos, que todos los días están haciendo esfuerzos en su casa, reduciendo gastos, los que tienen empresas están haciendo esfuerzos también todos los días, pues le cuesta mucho trabajo entender que los partidos de la oposición se nieguen rotundamente a reducir el número de diputados. Yo creo que pues desde luego que falta de solidaridad y de ejemplaridad, ¿no? Y la sensación que transmiten es que se quieren aferrar al cargo y que es lo único que les importa. Cuando se habla de reducir el número de diputados, hay que recordar que el Estatuto de Autonomía de Galicia contempla un margen de 60-80 diputados. Cuando se aprobó el Estatuto, nadie puso sobre la mesa que con 60 diputados no hubiese una representación digna de Galicia. Si en aquel momento y todos los años de vigencia del Estatuto nadie cuestionó ese
punto. No entiendo por qué ahora que se reduzca digan que eso afecta a la calidad de la democracia. Es más, durante algunos años hubo 71 diputados. ¿Qué quieren decir? ¿Que el Parlamento de 75 es mejor que el que había antes con 71 diputados? Con lo cual son disculpas porque no tienen ningún motivo objetivo para reducirse, para que se reduzca el número de diputados. Y como decía Pepe, los resultados no cambiarían. Cuando ganó el PP por mayoría absoluta sería el mismo resultado. Cuando gobernó el bipartito compacto, pues también sería el mismo resultado. Entonces no entiendo este problema, y además teniendo en cuenta que son los ciudadanos los que votan en las urnas y eligen a sus representantes políticos, y dentro de 3 años pues votarán a quien consideren oportuno en función del programa que hayan hecho. Y para terminar, solo una cosa que me ha hecho mucha gracia, que hoy Vence, el portavoz del BNG, decía que el PP pretendía convertir el Parlamento gallego en un circo, y me hace gracia, y creo que lo que ha tenido es, bueno, una cuestión subliminal, porque le ha venido a la cabeza el Bloque, y el Bloque sí que es un circo que le crecen algunos enanos, como le pasó con uno de ellos, que ahora se ha convertido en el protagonista del Parlamento gallego, quitándole protagonismo al propio Jorquera. Sería un lapsus lingüe, ¿no? Por eso, entonces hablaba de circo, bueno, circo tal, pero el problema del circo del Bloque es que le crecen los enanos. A ver, Javier, va ser a voz discordante ou non? Ou non tanto? Pues lamento decir que sí. Vamos a ver. A ver. Son planteaches distintos temas. Sí. O primeiro é menos fundamental. O primeiro é menos fundamental é o da reducción de diputados. Non me vale o argumento, sinto decirlo, Ana, non me vale o argumento de apelar ás restriccións que se dan facer as familias, sobre todo non me vale o argumento, eu digo tamén como mínimo, non, creo que hai todavía unha categoría de empresario que se debería incorporar, que non é a de pequeno empresario, senón a de ínfimo empresario, non? A ese nivel, te podo decir que eu, o que si me gustaría nas miñas plantillas é que estiveran aceitadas a productividade. É dicir, non me sinto mellor por ter investido menos en persoal, nin máis. É dicir, eu que creo que estaría ben é que os parlamentarios que houbera foran suficientes, e estivera satisfeito da labor que fan. E para iso, creo que o que falla neste caso non é tanto a representatividade, a representación, por decirlo así, senón a representatividade. É dicir, en moitos casos o que non nos sentimos é ben representados por aqueles que eliximos nun momento determinado, porque está basado nun sistema mixto, parece que é presidencialista a hora de facer as campañas electorais, pero despois realmente o que votamos é parlamentarista, é dicir, votamos un parlamento que despois son eles os que escollen o presidente. E despois hai moitos diputados que están aí porque van nunha lista que a maioría dos cidadanos ni siquiera nos paramos a pensar que é o que vai de quinto, sexto, sétimo ou octavo nunha lista electoral pola nosa circunscripción. Entonces, aí creo que hai un problema serio, un problema moito máis de fondo, un problema moito máis de lei de partidos e moito máis de lei de financiamento de partidos, que eso agora que é maioría, que é Partido Popular e que quere tender a mão ao consenso, debería entrar aí. O outro é aproveitar, eso sí, legítimamente, unha proposta de programa electoral baseada precisamente nesa falacia que acabo de decir, baseada nun momento de situación económica e apelando a un sentimento de austeridade mal empregado, desde o meu punto de vista, que sirve para reducir a presencia de partidos no arco parlamentario. No, eso non, aí discrepo. Mira, vamos a ver. Vamos a ver, no Parlamento Galego de 75 a 61 hai 14. Non hai máis de 14 diputados que non fan absolutamente nada máis que aplaudir o que di o xefe do partido, poño por caso. Segundo, que a partitocracia reinante, donde mandan as estruturas de partido, e ti sábelo ben, Javier, mandan moito as estruturas de partido. Con esta partitocracia hai maior representatividade con 75 que con 61 en Galicia? Se pode entrar un son máis de eficientes, UPyD, por exemplo, que todavía non tivo, ou de Compromiso, pois a mí entra má duda. Teñen máis productividade 75 que 61? E que eu xa non digo por, como se chama, situación económica, que a situación económica, ao fin e ao cabo, 5 ou 6 millóns é moito diñeiro, son 1.000 millóns das antiguas pesetas. Es que cuando dices lo de la austeridad é moito diñeiro e hai que aforrar en todas partes. Non, agora é por simple racionalidade administrativa. Por exemplo, Galicia viviría peor
se non ten a subdelegación do goberno, se non ten o Consello de Contas, por exemplo, se non ten o Consello Consultivo, se non ten 50 chiringuitos que hai por aí dispersos, empresas públicas deficitarias. O Consello de Contas que está analizando as contas de 4 anos atrás. 4 anos atrás. Para que queremos un Consello de Contas que me veña a mí a decir o que pasou no 2008 ou 2009? Pero este non é o tema, non? Entón, Galicia viviría peor con 61 diputados que con 75. Esta é a cuestión. É racionalidade administrativa. A ver, Javier, que non rematara, me parece, non? Basearse na racionalidade administrativa me parece perigoso. Por eso de que podes dificultar o acceso ás minorías. E despois... É menos democrático. Estricto senso non, senón non lle permitiría o Constitucional. Pois entón. O sea, vamos, claro, estricto senso non. Pero creo que debemos mirar, non? De que unha vez que tes as reglas de xogo, de si eres máis participativo ou menos participativo. Entonces eu creo que tamén, eu sigo dicindo, por ese aforro, pois home, é certo que é un aforro, pero se empezamos a limitar, pois eso, nos podemos quedar con un cura, un alcalde, un médico e un guardia civil. Claro. É un parlamento de 61 diputados. Bueno, pero claro, o sea que todo o mundo pode decir 61, por qué? Porque non 25. O sea, que é moi difícil parar. Es que eso está dentro del estatuto. Que es sí, dentro que de los márgenes que, del estatuto. 60, que esta é unha 80, cuestión que non se pode dirimir constitucionalmente. Pero decir, nin estatutariamente. Efectivamente, é que eso non discute ninguén. Outra cosa, digo, a oportunidade. Pois eu creo que dentro das oportunidades polas que se fai, hai algo máis que austeridade presente. É dicir, e é a posibilidade que dá tamén de centrar neste momento, e de feito os guiños que se fan cara ao Partido Socialista, moitas veces, parece mentira que non estén de acordo. Home, van claramente situadas a que isto fomenta a existencia dun bipartidismo. Entonces, pues claro, deberían estar de acordo, pero é o plantexamento con que ti, dentro do marco establecido, constitucional, estatutario, e toda a legalidade, e toda a oportunidade que ten para facelo lexítima, de que ti queira ser un poquinho máis amplo ou un poquinho menos amplo. E que eso, decir, bueno, pois, ao fin e ao cabo, estamos a falar unhas cantidades que, efectivamente, postas en riba da mesa, poden parecer, se as poñemos en solitario, poden parecer unhas cantidades moi rechamantes, pero que se as metemos no medio de todo o orzamento da comunidade autónoma, pois a mellor xa empezan a relativizarse un pouco, non? Ou en outros gastos que se fan ao longo dunha legislatura dentro do Parlamento, donde siga habendo algunhas celebracións, e siga habendo algunhas cousas, e tal, aunque xa se limitaron moitísimo, gracias a Dios, non? A ver, Ana, todos con brevidad, Siempre he dicho aquí que los políticos tienen un plus de responsabilidad y un plus de ejemplaridad. Y en este momento en que los ciudadanos lo están pasando tan mal, yo creo que deben apretarse el cinturón como ellos y ser austeros. Para los ciudadanos, cuando tú dices, no es importante, pues 6 millones de euros, 1.000 millones de las antiguas pesetas, es mucho dinero, que se suma a la reducción de conselleiros, a la reducción de asesores, etcétera, etcétera. Entonces, si un parlamento puede funcionar con 61 diputados en vez de 75 y supone un ahorro de 6 millones de euros, eso debe hacerse porque es solidarizarse con los ciudadanos. Tienes que dar ejemplo, incluso si puedes reducir más, porque son muchos gallegos los que los están pasando muy mal. É o mesmo parlamento que temos agora con 4 partidos que con 2. Los gallegos, hay muchos gallegos que lo están pasando muy mal, muchas familias que están haciendo sacrificios muy grandes. Entonces, ¿qué menos que sus representantes políticos digan, pues yo dentro de que se baixen o soldo? Que tamén se pode hacer, es que no é incompatible. Non que se quiten, supoño, non? Que que se baixen, non que se quiten. Coño, se esta cosa tan mal. Pero non é incompatible, se poden hacer las dos cosas, reducirse el sueldo y reducir el número de diputados. Si se puede funcionar ahorrando dinero, debe hacerse. Y yo creo que preguntan a los ciudadanos, debe hacerse. Esta deriva de austeridad, y gracias a educación, a magnífica educación religiosa que teño recibido por imposición, se podo decir que pode acabar farisaico, o tema. Mira, Javier, pode acabar un poquinho farisaico, porque claro, é dicir, a xente tamén se está empezando a creer, decir, bueno, pero entonces esta xente que facía? Vamos a ver, hai que dicirlle a xente a verdade, e é que a política costa. Pero é que evidentemente, pero todo o que podes ahorrar non pode ser que antes costara tanto e que se pudera chegar a facer con Javier, tan pouco. É unha pregunta pertinente, que facían? É unha pregunta moi pertinente. Mira, de acordo cos datos, que eu non sei se o dato é fiable, pero parece ser que na reducción de funcionariado
e de personal da administración, das administracións, fóronse ao paro 300.000 personas, que engrosaron as listas do paro, lamentablemente, que este é unha deriva da reducción administrativa que hai que facer necesariamente. Bueno, hasta que o propio mercado absorba esa masa laboral. 300.000 personas. Ti crees que a administración española, as administracións españolas, municipal, autonómica, estatal, funcionan peor sin 300.000 personas? En algúns casos, sí. E vouche poñer, por exemplo, en políticas sociais. En políticas sociais nos concellos pequenos, donde lle quitaron esas personas que iban ás casas a mirar si lle podían dar a comida ou se estaba atendida unha persona ou tal, o que iban ali a facer unhas horas, se lle facían a cama, mas lle deixaban feita a comida por día, mas por día seguinte. Aí, sí. Aí perdemos calidade de vida. ¿Y tú crees que algún gallego va a perder calidad de vida porque haya 61 diputados en vez de 75? Yo creo que al contrario, eu que estou falando do galego, que realmente, pois eu ideológicamente creo que estou bastante definido. Pero brevemente, Javier, logo Ana. Definido como me parece que estou entre os televidentes que sigan isto con certa asiduidade, non? Tamén. Teño que decir que precisamente dese que falas, dese galego indignado pola situación, a mellor quere un indignado dentro do Parlamento. E lle vai a costar máis levalo. Precisamente por esa reducción. Yo creo que e hai unha marxe ben marcada polo estatuto entre 60 e 80, que canto máis aproximas aos 80, máis fácil é ter partidos pequenos dentro. E canto menos, Escúchame, eso que has dicho, yo creo en la democracia representativa. Yo creo que los legisladores deben hacer una labor importante y están allí porque representan a los ciudadanos y deben intentar resolver sus problemas. Lo que no pueden es ir al Parlamento a enseñar una pancarta porque eso lo puede hacer cualquiera en la calle. Tienen un plus de responsabilidad y deben legislar, que para eso está el Parlamento. Ahí indignados, pues me parece muy bien que... Ahí absolutamente de acuerdo contigo. Por eso, pero creo que un indignado teña posibilidad de levar a alguén dun partido que non sexan os dos partidos mayoritarios. Pero a mí lo que me parece dentro da marxe que permite o estatuto entre 60 e 80. Que haya diputados que lo único que hacen es montar bronca en el Parlamento. Es decir, que van allí para defender los intereses de los ciudadanos y lo único que hacen incluso porque como no fútbol, a culpa é do árbitro. No, pero tú crees, temos unha presidencia do Parlamento que non la merecemos. Escucha, ¿tú crees que se puede decir en el Parlamento que el presidente de la Xunta es un chulo de barra americana? Es inadmisible. ¿Y cómo non lle sacan tarxeta vermella a ese chaval? Es inadmisible. Ese chaval de 70 e pico. Es inadmisible lo que está pasando. Entonces dices... ¿Cómo non lle sacaron tarxeta vermella? Pues yo prefiero un diputado que legisle... ¿Cómo tivo que salir o portavoz do Partido Popular, incluso, a decir, caramba, me pareceu que aquí ninguén dixo nada deste señor cando veu petar aquí? A que se refería? Ao árbitro do Parlamento. Cuando hablas se está xogando moito, claro, queremos ter unha figura que ao mesmo tempo sirva a maioría e despois, claro, que ao mesmo tempo se sea capaz de arbitrar. E a veces eso é difícil. Hai que buscar na presidencia do legislativo, na presidencia, porque non falo, Dios me libre, de falar directamente da persona que ocupa ahora mesmo o cargo ou das anteriores, dignas todas de facelo, pero a presidencia non está sendo tida en conta polos partidos políticos como tal do que representa o legislativo, porque sempre son unhas maiorías absolutas durante casi todo o tempo, as maiorías absolutas que daban por sentado que non necesitaban unha presidencia, necesitaban alguén prácticamente que dera turnos. Vamos a ver, el responsable... Un señor dos tiques. A ver, Ana. El responsable de insultar, recurrir a la agresividad es el que lo hace, es el propio diputado. La culpa no es del presidente del Parlamento. El primer responsable es que cuando hablo de la cultura de los valores, del esfuerzo, también es la cultura de la responsabilidad. Hemos llegado a un momento que nadie es responsable de nada. Pues el primer responsable de montar esa bronca es el que la comete. El primer responsable del insulto es el que lo hace. Y yo creo que cuando tú hablas de... Es que incluso... Pero a capacidade de sancionalo non é del. A capacidade de sancionalo é do presidente do Parlamento. Tú dices que quieres un indignado en el Parlamento gallego. Yo quiero alguien que resuelva el problema de los gallegos. Yo quiero a alguien que resuelva el problema de los gallegos. Y es más efectivo recurrir a los argumentos y a trabajar, porque ser diputado y presentar iniciativas exige trabajo, y es mucho más efectivo trabajar que no ir y montar el espectáculo, porque eso no sirve para nada. A ver, que esta presidenta tamén ten algo que decir, digo eu, neste programa. Oye, está moi ben, pero que temos que despedir. Eu creo que despida Pepe, porque está aí agardando a quenda. Iba a decir que o que plantexas ti, Ana, é outro tema.
que forma parte da educación e da cortesía parlamentaria, que eso podese dar con 61 diputados, con 20 ou con 75. Tristemente, os seres humanos somos así, e cada un é libre de expresarse como poida, e no pecado leva a penitencia, non? Porque, indudablemente, algún día todo isto podese volver en contra do protagonista destas historias que non son correctas, nin presentables, nin homologables aos parlamentos aos que estamos acostumbrados, non? Agora, o outro argumento da oposición de que poida haber que non estén representados todos os partidos, poden estar exactamente igual de representados. O que teñen que facer é mostrarse agora como alternativa de goberno para cando haxa comicios e a xente vexa que eles poden... Ganar las elecciones, es lo que tienen que hacer. Que le voten los ciudadanos, eso es lo que tienen que conseguir. Ese é un argumento que, como ben recordou unha diputada do BNG ao Grupo Popular, ao longo pode volver en contra dos que o manteñen. De todas formas, eu creo que... Vai que pechamos, Sí, pero é que, joder, é moi fácil. O problema é que, cantos menos haxa, máis se favorece a maioría existente na actualidade. É normal que a maioría existente na actualidade procure mantela. Pero, ollo, daí a que por encima teñamos que aplaudir eso como un xeito de expresión de democracia, no. Legítima, constitucional e estatutaria, pero, desde logo, non é aperturista, non é un uso da maioría aperturista e de deixar escoitar. O que eu digo, cando quero dicir que un indignado ten dereito a levar un representante, non quero dicir que teña que levar un representante que sexa indigno no uso da súa labor parlamentaria, porque tamén pode ser moi digno, e poden entrar outras forzas. Non quero ser demagóxico, vou dicir que pola dereita igual non, porque están todas no mesmo partido, pero da esquerda pode haber máis e poden entrar, e eso, pois, limitando o número de diputados, eu creo que o aforro ao mellor non é tanto. Solo una cosa muy breve. Cuando hablas de representatividad y mayoría, yo quiero recordar que ese grupo parlamentario mayoritario está ahí porque le han votado la inmensa mayoría de los gallegos. Y si, lo que decía Pepe, si algún partido... Sí, la mitad. A maioría. La mayoría absoluta. La mayoría absoluta. Pero el PP todo... Pero escucha, el PP solo tiene más votos que el resto juntos. Ese dato sí es cierto. Y lo que decía Pepe, pues los que quieran acceder al Parlamento, que demuestren estos años que son alternativa de gobierno. Y los ciudadanos, yo siempre lo digo, son mucho más inteligentes de lo que se creen muchos políticos, que consideran que los ciudadanos son manipulables. Pues no, señor, si demuestran que son alternativa, le votarán los ciudadanos. A ver, Pepe. Vai a pasar o mismo que ca lei de educación, non se van a poñer de acordo. Non, creo que en este caso se van a impoñer. Seguramente a maioría acabará impoñendo 61 diputados, o cual é malo para a democracia. Bueno, pois veremos que pasa. Hoxe, para variar, non falamos de Rubalcaba, Javier, así que mira que ben, tocarache na próxima tertulia. Non como tema, pero si colateralmente derrocámolo 5 veces, me parece. Bueno, deixémolo aquí, grazas a Javier, a Ana e a Pepe, unha tertulia, a verdade, que moi divertida, grazas aos tres, grazas a todos por seguirnos, mañá máis, pero non mellor, como sempre analizamos a actualidade que deixa a xornada.